Escribiches algunha obra en galego? Tes tres persoas que te coñezan na Academia da Lingua Galega? E o máis importante, levas polo menos 10 anos morto? Se é así, estás de parabéns! Xa podes ser escollido como persoa homenaxeada no Día das Letras Galegas. A partir dese momento, a sociedade galega centrarase na túa figura. A túa cara aparecerá continuamente nas diferentes vilas galegas. Faranse recitais e homenaxes varios. Os políticos falarán de ti como se te coñecesen. Os escaparates das librerías estarán cheos de edicións novas das túas obras. Os supermercados ilustrarán as súas bolsas co teu nome. E incluso a televisión fará documentais sobre a túa vida. E o mellor, grazas a ti, a sociedade galega desfrutará dun día festivo, o 17 de maio. Desde o ano 1963, cada 17 de maio vense celebrando o Día das Letras Galegas, no que se homenaxea a unha persoa relevante que escribira algunha obra en galego e así contribuíra ao engrandecemento cultural da nosa terra. Pero, por que se escolleu esa data tan significativa? A razón da escolla é a publicación por parte de Rosalía de Castro do seu poemario Cantares Gallegos en 1863, considerado o primeiro libro moderno escrito integramente en galego e que se considera o evento que dá inicio ao rexurdimento literario da lingua galega. Aínda que se descoñece a data exacta da súa publicación, escolleuse o 17 de maio por ser o día no que Rosalía lle dedicou a obra á tamén escritora Cecilia Böhl de Faber, que firmaba co pseudónimo masculino de Fernán Caballero. Señora, por ser mujer y autora de unas novelas hacia las cuales siento la más profunda simpatía, dedico a usted este libro. Sirva él para demostrar a la autora de La Gaviota y de Clemencia el grande aprecio que le profeso, entre otras cosas, por haberse apartado algún tanto, en las cortas páginas en que se ocupó de Galicia, de las vulgares preocupaciones con que se pretende manchar a mi país. Como explicamos ao comezo, para ser proposto como homenaxeado ou homenaxeada, terás que ter o apoio de polo menos tres dos 30 académicos que forman parte da Academia da Lingua Galega. Este criterio é debido a que foron tres académicos os que propuxeron á Xunta Xeral da Academia a celebración do Día das Letras Galegas con motivo do 100 aniversario da publicación de Cantares Gallegos. Os tres académicos en cuestión, Francisco Fernández del Riego, Manuel Gómez Román e Xesús Ferro Couselo, elaboraron un escrito con seis puntos no que pedían a celebración dun día que conmemorase a nosa lingua e a nosa literatura. Reflexábano así no punto cuarto. O mellor xeito de o conseguir sería que acordase declarar Día das Letras Galegas o 17 de maio de cada ano, a partir do presente. Contaríase así, para o porvir, cunha xornada oficialmente adicada a honrar os nosos libros. O día 17 de maio de cada ano viría a ser a data destinada a recoller o latexo material da actividade intelectual galega. Un mes despois de ter mandada a proposta, o 28 de abril de 1963 foi aprobada por unanimidade e o 17 de maio dese mesmo ano celebrouse o primeiro Día das Letras. Como non podía ser menos, a primeira homenaxeada foi a propia Rosalía de Castro. A celebración do primeiro Día das Letras consistiu nun acto sinxelo no que Ricardo Carballo Calero, que sería nomeado en 1972 o primeiro catedrático de lingua galega, deu unha conferencia no Salón Fonseca da Universidade de Santiago e no que catro poetas mozos, Xoana Torres, Carlos Casares, Arcadio López Casanova e Salvador García Bodaño fixeron un pequeno recital. O Día das Letras Galegas celebrouse en 63 ocasións ininterrompidamente, agás no ano 2020, dedicado ao propio Carballo Calero, no que por mor do confinamento provocado pola pandemia non se puido celebrar o día 17 e tivo que adiarse para o 31 de outubro, aniversario do autor. As restricións sanitarias impediron a súa celebración tamén ese día e finalmente foi conmemorado o 15 de decembro. Carballo Calero parecía estar gafado, xa que fora proposto en varias ocasións, pero sempre acababa sendo botado para atrás polas súas ideas reintegracionistas, segundo contan as malas linguas. E finalmente, o ano que consegue o consenso para a súa homenaxe, o mundo viuse inmerso nunha pandemia. Durante a súa curta historia foron homenaxeadas 71 persoas, das cales 13 son mulleres e 58 homes. Houbo dúas homenaxes colectivas, unha no ano 1998, na que se homenaxeou aos tres trobadores da ría de Vigo, Mendiño, Xoán de Cangas e Martín Códax, en representación da lírica medieval galego-portuguesa, e neste ano 2025, no que por primeira vez se toma en consideración a poesía popular oral, personificada nas irmás Adolfina e Rosa Casás Rama, de Cerceda, Eva Castiñeira Santos, de Muxía, e Manuela Lema, Teresa García Prieto e as tamén irmás Prudencia e Asunción Garrido Ameixenda, integrantes estas catro das Pandereteiras de Mens de Malpica, representando así a poesía popular moi ligada á música tradicional, un dos recunchos nos que a nosa lingua se puido refuxiar, alonxándose da literatura culta tradicional. Ata a homenaxe deste ano, na que se incluíron sete mulleres máis, as letras galegas contaban ata 2024 con só seis homenaxeadas que representaban soamente o 10,1% fronte ao 89,9% de homes. Como xa dixemos, Rosalía foi a primeira en 1963 e ata 1987, 24 anos despois, non se lle volveu dedicar o día a ningunha muller, sendo a segunda Francisca Herrera Garrido. Terían que pasar outros 20 anos para que novamente unha muller fora homenaxeada, neste caso María Mariño en 2007. Logo virían María Victoria Moreno en 2018, Xela Arias en 2021 e Luisa Villalta en 2024. Como contraposición e crítica á falta de mulleres nas letras galegas, a plataforma de crítica literaria Asega creou o Día das Galegas nas Letras en 2014. A maioría dos homenaxeados naceron en Galicia, aínda que hai algúns que naceron fóra por mor do traballo dos seus pais, pero hai dous casos nos que os homenaxeados non tiñan en principio ningunha relación con Galicia. É o caso de María Victoria Moreno, que naceu en Cáceres e se trasladou a traballar aquí como mestra e acabou escribindo literatura infantil e xuvenil en galego. E o rei Alfonso X o Sabio, que naceu en Toledo e ao que se lle atribúen as cantigas medievais de Santa María. Este último tamén atesoura a curiosidade de ser o único rei con semellante recoñecemento. A provincia que se atribúe a maior porcentaxe de homenaxeados é a Coruña, seguida de Lugo, Pontevedra e Ourense. Porén, a cidade con máis homenaxeados sería Ourense con seis: Florentino López Cuevillas, Lamas Carvajal, Vicente Risco, Otero Pedrayo, Xaquín Lorenzo e Carlos Casares. Mentres que nas vilas con máis letras galegas temos un dobre empate entre Rianxo e Mondoñedo, con tres cada unha: Castelao, Manuel Antonio e Rafael Dieste, e Noriega Varela, Leiras Pulpeiro e Álvaro Cunqueiro. Se es de algunha destas poboacións, seguramente poidas engrosar esa lista. Aínda que moitos e moitas das homenaxeadas foron polifacéticas e cultivaron varios xéneros literarios, na historia das letras a gañadora indiscutible é por aplastante maioría a poesía, seguida da prosa e quedando en último lugar o ensaio e o teatro. O marido de Rosalía de Castro, Manuel Murguía, foi o primeiro presidente da Real Academia Galega. Tamén foi homenaxeado no ano 2000. Con este recoñecemento, ambos os dous convertéronse na primeira parella en compartir dito galardón. Se hai unha corrente literaria que representa a idea de xuventude á perfección, esa é o vangardismo, e xusto é nesta corrente na que se enmarcan os autores homenaxeados que morreron máis novos. Luis Amado Carballo, que morreu con só 26 anos, seguido por Manuel Antonio, que tiña 29. Pese á súa xuventude, deixáronnos obras tan fantásticas como os poemarios O Galo ou De catro a catro. Entre aqueles que foron propostos pero non aceptados, temos a Ánxel Casal, o primeiro alcalde nacionalista de Santiago de Compostela e editor do xornal A Nosa Terra e da revista Nós. que foi asasinado en 1936 despois do golpe de Estado. No ano 2002 foi proposto para o Día das Letras, coincidindo co ano da Memoria Histórica, pero finalmente escolleuse a Nugris Freire. No ano 2022, cunha grande carga de simbolismo, foi proposto de novo xunto ao autor granadino Federico García Lorca, tamén asasinado en 1936. Lorca, grande amante da nosa terra, escribiu a súa única obra en galego, Seis poemas galegos, editada polo mesmo Ángel Casal. Aínda que a lingua galega non foi moi apoiada pola Igrexa, dentro dos homenaxeados contamos con tres relixiosos: o monxe beneditino Martín Sarmiento, coñecido como Padre Sarmiento, o párroco e historiador Antonio López Ferreiro e o arcebispo de Santiago Manuel Lago González. A maioría dos homenaxeados naceron nos séculos XIX e XX, agás os tres trobadores medievais da ría de Vigo e o rei Alfonso X, que pertencen ao século XIII, ademais do xa citado Padre Sarmiento, que naceu en 1695. Este ano das letras ten un simbolismo especial, xa que non só é o ano no que se decidiu homenaxear á cultura popular, moitas veces expresada por persoas practicamente analfabetas e completamente alonxadas do mundo xa tradicionalmente académico, senón que tamén coincide cos peores datos de falantes desde que hai estatísticas. Nestes momentos, a lingua galega está por detrás do castelán en número de falantes, e todas as miradas céntranse na xente máis nova, xa que só o 7% da poboación entre 5 e 14 anos asegura falar sempre en galego. Levamos casi 1000 anos conservando esta lingua e vai ser agora cando máis facilidades e liberdade temos cando a deixemos esmorecer? Anímate ao galego, sorríe ao galego. Quizais algún día poderás ser coma eles.